O Camiño do Litoral estará listo no verán, polo que Galicia contará cun novo atractivo turístico. Así o afirmou esta mañá o presidente da Xunta en Carnota. O titular do Goberno galego, Alfonso Rueda, percorreu esta mañá parte do trazado do Camiño do Litoral comprendido no municipio de Carnota. O presidente da Xunta avanzou nese escenario que esta senda, que une a costa de Galicia dende Ribadeo a Tatuí, estará lista a partir do verán, polo que a comunidade engadirá un novo atractivo turístico. Eu creo que se queríamos buscar un exemplo do que hoxe queríamos presentar, do que viñamos a falar, este lugar maravilloso, esta etapa Muros Carnota ou Carnota Muros, depende do sentido que lle quera dar cada un a esa senda do litoral que os estamos presentando, explicando un pouco máis. Este é un exemplo perfecto. Vamos a piques de empezar a Semana Santa, os días centrais, con magníficas perspectivas, cun tempo que nos acompaña, por fin, tamén fantástico e que invita a disfrutar. E como queremos que veña moita xente, que a xente nos visite, e que os galegos, ademais, esos os primeiros coñezamos a nosa propia terra, esta senda do litoral, que se acolle velocidade de cruceiro, creo que é un magnífico exemplo. O Camiño do Litoral terá unha longitude de 1.300 km e poderase percorrer a pé ou en bicicleta pasando por 79 concellos. Dende as persoas que poidan ter a sorte de percorrer os máis de 1.300 km a aqueles que poidan facer ou podamos facer algunha etapiña ou facelo por tramos, ten que estar todo preparado. Por lo tanto, esta senda do litoral que vai ter agora durante estes meses que temos por diante as obras de adaptación que sexan necesarios para que todo este en perfecto estado, para que se poida percorrer sempre vendo a costa, a pé ou en bicicleta, todo o noso litoral, para que todo o mundo saiba onde ten servicios, onde pode dormir, onde pode comer, os sitios que máis merecen a pena visitar. Toda esta información estará disponible e perfectamente sinalizada ao longo de todo o camiño. Levantou moitísima expectación e eu agradezo moitísimo porque ao final é expectación que levanta a Galicia. Como dicía o alcalde, temos estes tesouros que todo o mundo, primeiro os galegos, que nos temos que dar conta do que temos, e toda a xente de fora que está desexando facer esta ruta. Toda esta expectación que estamos notando, todas estas expectativas, o que temos que facer é respondelas e estar á altura. E cando a xente que veña aquí a visitar Galicia en xeral, pero se quere facer esta senda do litoral, que teña unha experiencia inesquecible. A Xunta tamén acometerá traballos de mellora do trazado nalgúns puntos que o necesiten e porá en marcha unha aplicación móvil na que se ofrecerá información de interese sobre as distintas etapas ou sobre o patrimonio cultural próximo. Agardo que xa a partir deste ano, a partir do Brao, todo o mundo que queira vir a percorrer Galicia o seu litoral diga que valeu a pena e que ao final salga pois dicindo esa Galicia calidade. Aquí vais a ver, creo que como perfecto exemplo, mellor que en outros sitios non, tan ben como en tantos outros sitios, e vai ser unha experiencia, verdad, estamos moi orgullosos do traballo que se fixo, por iso insisto en agradecer a todo o mundo que traballou, e creo que isto pode dar uns resultados magníficos. Rueda incidiu en que este camiño atraerá visitantes, o que permitirá dinamizar a economía local dos concellos que atravesa e diversificar a oferta turística da comunidade autónoma.